Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina. Les presento a los invitados e invitadas que me acompañan esta noche en esta mesa. Está en primer lugar, en representación del Partido Popular de Galicia, la diputada Teresa Villaverde. Muy buenas noches, Hola, Teresa, bienvenida. Gracias, Peña. En representación del Bloque Nacionalista Galego está con nosotros la diputada Carmen Adán. Boas noites, benvida, Carmen. Hola, boa noite. Y en representación del Partido Socialista de Galicia nos acompaña esta noche Luis Toxo. Muy buenas noches. Hola, y bienvenido. Buenas noches. ¿Qué tal? También, como siempre, nos acompaña nuestro compañero de redacción, Marcos González, que nos irá contando las preguntas que nos envían nuestros telespectadores. ¿Qué tal? Buenas noches, Marcos. Una semana más, buenas noches. Aquí seguimos recibiendo correos de nuestros espectadores, muchos de ellos bastante interesantes. Pero como no todos pueden ver la luz, esta semana hemos seleccionado uno sobre el plus de altos cargos y otro sobre las bodas ante notario. Lo iremos viendo. Así es, volvemos contigo en unos momentos, Marcos. Pues es muy probable que la sustitución de la asignatura de Educación para la Ciudadanía por la de Educación Cívica y Constitucional no sea el elemento más importante, o sea, el elemento menos relevante de una reforma educativa mucho más amplia que pretende mejorar la calidad de la educación en España. Un factor clave para dejar de estar a la cola en los índices de excelencia europeos. Los datos son alarmantes. En el 2011, más del 31% de los jóvenes españoles entre los 18 y 24 años abandonaban sus estudios sin terminar la enseñanza secundaria. Este dato, el índice de abandono escolar, está directamente vinculado a la alta tasa de paro juvenil español, el más alto de Europa y que ya alcanza casi a la mitad de la población menor de 25 años. Y una de las medidas propuestas por el nuevo ministro de Educación es el desarrollo de un estatuto que consolide la carrera del profesor. En Galicia, mientras tanto, la Xunta ha oficializado lo que era un rumor a voces. No habrá oposiciones para profesores. La convocatoria ha sido aplazada al 2013, cuando se ofertarán las plazas correspondientes a este año, más las del siguiente. Además, la Xunta propone revisar el modelo de oposiciones para que los docentes alcancen un máximo nivel de excelencia. Pues así es, según la Unión Europea, dentro de muy poco tiempo el 85% del empleo requerirá al menos una cualificación media. Sin embargo, en España casi el 30% de los jóvenes abandona los estudios sin siquiera haber acabado la ESO. Como viene siendo habitual en los últimos tiempos, el cambio de gobierno trae consigo una reforma del sistema educativo, que en este caso supondrá una ampliación del bachillerato. Se mantiene la escolarización obligatoria hasta los 16 años, pero se modifica la distribución de la enseñanza. Del actual sistema de 4+2, 4 años de ESO más 2 años de bachillerato o formación profesional, pasamos a un sistema de 3+3, 3 años de ESO y otros 3 de bachiller o FP. Eso sí, los alumnos que decidan estudiar formación profesional no podrán hacerlo nada más acabar con la ESO, deberán cursar al menos el primer curso del bachillerato. El primero de esos 3 años será obligatorio para todos los alumnos y les orientará bien a la formación profesional, bien a la continuación del bachillerato. El sistema gana, por tanto, flexibilidad y capacidad de adaptarse a los intereses de los alumnos. Pero quizás la medida más polémica de la nueva reforma educativa sea la supresión de la materia Educación para la Ciudadanía, impulsada por el gobierno socialista. El nuevo ministro de Educación entiende que el planteamiento de esta asignatura iba más allá de lo que correspondía a una verdadera formación cívica, cayendo en un peligroso adoctrinamiento. Por eso ha decidido sustituirla por una nueva materia, Educación Cívica y Constitucional, que huya de los temas polémicos. Proponemos una asignatura cuyo temario esté libre de cuestiones controvertidas y susceptibles de caer en el adoctrinamiento ideológico. Creo que la educación tiene una función esencial y es la de conseguir formar a ciudadanos libres y responsables, con capacidad de ser sujetos activos de nuestra sociedad democrática. Sin duda, esta nueva educación cívica y constitucional servirá a tal fin y no a ningún otro.
Las reacciones a esta sustitución varían bastante dependiendo de a quién le preguntemos. En la conferencia episcopal se alegraron por la noticia, pero desde la Confederación de Padres de APA lamentaron la supresión de una asignatura útil para contentar a ciertos sectores religiosos. Por otra parte, en la Confederación Católica de Padres también están decepcionados, pero por otro motivo. Esperaban una total supresión de la educación para la ciudadanía en favor de materias que consideran más importantes como lengua o matemáticas. Bueno, quizás esta es evidentemente la medida más polémica, en todo caso más mediática también. Lo abordamos de manera rápida, si acaso para entrar a lo mejor en materia en otras cosas. ¿Creen que realmente hay un cambio? Es decir, educación para la ciudadanía, educación cívica y constitucional. Por lo menos en el nombre non parece que haya mucha diferencia entre unha e outra, señora Villaverde. A ver, pode ser que sexa máis polémica, pero non é a de máis calado das reformas. O cambio, si o vai haber, todos sabemos, e os que vivimos de cerca o mundo educativo, que si hubo controversias cando se empezou a implantar esta asignatura. Entonces, a maior parte dela, o que é formación cívica e constitucional, vai a permanecer. O que van a cambiar son aqueles aspectos que provocaron un rechazo por parte de familias e de pais e que hai que ser, para unha mellor convivencia nos centros, hai que evitar ese tipo de problemas. Señora Dan, ya veo que usted viene preparada con un manual de segundo de ESO, de Educación para la Ciudadanía. Cuéntenos, ¿cuál es su opinión? Quero dicir, aquí hai varias cuestións que trataremos, espero, sobre o tema educativo. Efectivamente, hai cuestións moi de calado, incluso demagóxico, como de 3 anos de bacharelato, e que un sea común, cambiando de cuarto da ESO, que era común para todos. Eu creo que despois teremos un tempo específico, pero Educación para a Ciudadanía é unha materia, eu coñezo ben este manual porque teño a sorte además de coñecer a parte do profesorado de filosofía que o fixo e sei como se implantou, simplemente para debatir e reflexionar sobre a ciudadanía, sobre os valores, sobre o valor, por exemplo, da igualdade ou da liberdade, desde puntos de vista moi diferentes e que o alumnado faga un xuizo crítico dentro das posibilidades, claro, de segundo da ESO. É verdade que esta materia dende o primeiro momento, sobre todo dende unha parte moi ultra religiosa, fundamentalista en algúns casos, foi moi atacada e agora entendo que o Partido Popular cambia de nome e nos fala de educación cívica. Me gustaríame, seguín poden por internet seguir as palabras do ministro, non entendo exactamente de que nos fala de diferencia, porque os valores constitucionais están asentados en valores, efectivamente, e hai que reflexionar sobre os valores. Cando estamos falando de que os rapaces de segundo da ESO coñezan as normas, esas normas, efectivamente, son parte dun consenso fundamentado en uns determinados valores que eles terán que debatir. Entón, eu entendo que simplemente cambiarlle de nome a unha materia para contentar a unha parte do electorado do Partido Popular que está pedindo que se eliminen os valores, efectivamente, constitucionais das aulas. Eu creo, ademais, que en todo caso, o verdadeiramente importante é unha reflexión sobre se soamente deben estudiar contidos ou tamén se debe reflexionar sobre os valores. Iso é o que temos que poñer en riba da mesa cando falamos de materias. Eu non creo que o nome, creo que ciudadanía é un nome estupendo, porque queremos, a escola debe ser a educación para formar cidadáns, será un nome que recollía esa idea cívica, incluso máis difícil de saber que nos quere decir con isto o ministro, pero que sí que creo que isto responde a toda unha gran mentira que se montou en riba desta materia e que neste momento hai que contentar unha parte do electorado do Partido Popular e por eso se cambia de nome esta materia. Señor Toxo, ¿a usted no le parece que a lo que se refería la señora Dan, es decir, de inculcar o educar valores a la juventud, a los niños y a la juventud, bueno, ya no son tan niños en segundo de ESO, evidentemente, ¿no es una responsabilidad más de las familias, de los padres, que de la escuela? A ver, en primeiro lugar, a min gustaríame dicir algo que parece bastante obvio. Estamos falando xa dunha reforma sin coñecer a reforma. O único que sabemos é que o señor ministro acaba de facer unhas declaracións nas que introduce algúns elementos que poden servir para o debate. Unha das cousas que dixo, eu non o tiña escoitado, porque este é obvio que non é o meu campo, era que se trataba de ter cidadáns libres e responsables. Nadie pode estar en desacordo
con manifestacións xenéricas deste tenor. É absurdo, está ben. Pero para ser persoas libres e responsables, teñen que ser persoas educadas, é dicir, persoas aptas para se gobernar a sí mesmas, e non para que outros as gobernen. Ben, e aí entramos nun tema de fondo, un tema de moito calado. O poder, todos os poderes, desde as formacións políticas á propia Igrexa, teñen sempre a tendencia de tratar de que aquelas persoas que reciben unha educación a reciban en determinados valores que asumen como propios. Por exemplo, tamén se falou no que acaba de decir o ministro ou o presentador, non sei exactamente, o ministro non o dixo, pero o presentador sí o comentou, que se podía casar dentro de pouco a través de os propios notarios. Lo veremos máis adiante. O veremos máis adiante. Ben, pois o ven a conto, o tema ven a conto. Porque, vou explicar por que ven a conto, porque desde a óptica de determinados valores, eso non é correcto. É dicir, o matrimonio en España se entendeu sempre, e desde sempre, o matrimonio religioso, o matrimonio eclesiástico. Por lo tanto, xa se entende con bastante dificultad, dende determinada óptica e valores, un matrimonio civil. Agora, pero si le parece, hablamos de matrimonio civil después, luego y centremos. Yo, esta misma mañana hemos conocido datos dramáticos, ¿no?, del paro de enero. El paro juvenil vuelve a incrementarse en enero en los menores de 25 años, en casi 162.000 jóvenes que se suman a esa lista de paro en España. Mi pregunta es, ¿no creen ustedes que el fracaso escolar, el abandono escolar, ¿no?, ese 30% de estudiantes que ni siquiera acaba la ESO, es decir, que antes de los 16 años ya ha dejado de estudiar, es decir, su formación está completamente incompleta, valga la redundancia? ¿No creen que eso es un elemento fundamental, es un elemento clave en los niveles de paro juvenil que tenemos, señora Villaverde? Sí, de feito, dese 48 e casi 49% de paro juvenil, o 60% desa porcentaxe non teñen acadado o título en educación secundaria. Entonces, todo iso levanos a plantexar que temos que facer, que o que creo que si plantexa o ministro, é unha análise, unha diagnose da realidade, que é o que pasou, que a situación a que nos encontramos, en todos estes anos que pasaron, cal foi os recursos que se invertiron e cales foron os resultados. Eso creo que nas súas manifestacións si o fixo, se incrementaron, a porcentaxe do Produto Interior Bruto se incrementou nos últimos anos dende un 1,8 pois a un 4,7, que nunca é suficiente, pero que é un incremento notable. Se incrementaron o número de centros de secundaria de 1.000 e algo a 3.900. Se incrementou os escolarizados en 3 anos, que pasaron de ser o 15% no 75 a ser agora un 99%. Os rapaces de 16 anos que están escolarizados ahora mesmo eran un 40 e tantos %, agora son un 94%, pero a pesares e a ratio, incluso a ratio de alumnos por profesor, pois tamén de 24 alumnos pasou a 11, sendo no caso de Galicia todavía máis baixo, un 9,3, pero aínda así os resultados son os que acabamos de revelar. Co cal, iso lévanos a que entre todos, e sempre abertos, que iso tamén nos manifestan ao diálogo, tanto cos grupos políticos como con toda a comunidade educativa, de plantexar medidas que leven a calidade, que leven a conseguir maior éxito escolar e a eliminar esta lacra. Una de las medidas del ministro precisamente está en la creación de ese estatuto, ¿no?, del profesor, un poco destinado a consolidar su espacio como profesional y también a lo mejor a requerir un nivel de excelencia mayor. Ese era un tema que también lo había tenido el gobierno de Rodríguez Zapatero en la mesa, que el ministro Gabilondo no había podido llevar a cabo. Pero son dos cosas moi distintas. Es decir, unha cousa é, creo que o abandono escolar, que efectivamente é un dos graves problemas que existe. O paro juvenil, que non se corresponde exactamente co abandono, é certo que hai unha porcentaxe moi grande de paro juvenil de rapaces e rapazas, usted, ¿no? Sí, pero que temos en persoas con unha moi alta formación, es decir, universitarios e incluso xóvenes con doctorados, tamén
que engrosan as listas do paro dentro das persoas, e en Galicia podemos ver, como o paro juvenil dentro dos universitarios é moi alto, incluso as mozas chega a un 40%. É dicir, que non soamente os estudios en este momento, non somente os estudios neste momento garantizan, eso por unha parte. Pero esas persoas son un inciso. Potencialmente teñen máis posibilidades no futuro. Moitísimas máis posibilidades. Claro, o sea, non é dicir que o abandono, pero que non confundamos, é dicir, tamén é certo neste momento que é dramático como a formación pois tampouco se ve, digamos, recompensada, entre aspas, con un posto de traballo. O alumnado, o abandono escolar, que sí que eu creo que é un dos temas fundamentais. Hai varias, para min, hai, pois moitas cuestións que temos que analizar. Por unha banda, o que significou pasar de que a ensinanza obligatoria fora hasta os 14 anos aos 16. O que significou, eso, tal vez a chegada masivamente de forma obligatoria aos centros de todo este alumnado en etapa adolescente, pois non se fixo con todas a atención individualizada que se necesitaba, con todos os desdobles que se necesitaba e con todas as liñas que se necesitaba. Eu creo que aí hai un punto de reflexión. O estatuto do profesorado, eu creo que temos uns maravillosos docentes en este momento, temos unha xeración moi ben formada de docentes, eu creo que eso, eu teño escoitado incluso o conselleiro de Educación, que non se caracteriza por estar moi a favor do ensino público, recoñecer esa afirmación. Despois a podemos, se queredes, analizar máis polo miúdo. Pero o ten recoñecido, eu creo que hai unha xeración de profesores e profesoras moi ben formados que dedican moito tempo, que dedican moitas ganas, que fan materiales propios, que están traballando en todas as líneas, dende as tecnológicas, os idiomas. ¿Por qué los sindicatos se niegan a unas pruebas, digamos, suplementarias? Quiero decir, los sindicatos en este momento se quejan de que el ministro podría instaurar una especie de MIR, ¿no?, para los profesores. Claro, digamos, o profesorado que neste momento está exercendo a súa labor docente pasou unhas probas de acceso rigurosas, obxectivas, e despois, ademais, na súa carreira docente ten determinados cursos de formación permanente, como sempre, podemos atopar de todo, pero efectivamente o abandono escolar non ten ninguna relación coa preparación en este momento, mellor ou peor, do profesorado, sino que hai outras variables, é dicir, temos que ver que significou tamén a burbulla inmobiliaria para que moitos adolescentes abandonaran as aulas para irse a Canarias ou incluso aquí, en Galicia, para empezar a traballar. Aí probablemente é unha das causas importantes dese 30% de moitos. La propia Unión Europea reconoce que la burbuja inmobiliaria... Porque había rapaces que sacaban moitos cartos sin formación, o cal era un espellismo, pero eles... Sabemos que moitos rapaces abandonan, que sí pudo ter unha incidencia, pero non a porcentaxe tan elevada de abandono escolar temperán que hai. Hai moitísimos, e aparte se vai ver, porque a burbulla estoupou e sigue habendo abandono escolar. Pero xa está decrecendo. En estos 2 anos decreceu, e moito alumnado se está indo a formación profesional. O que non podemos transmitir a opinión pública é que todo se vai a solucionar co que, como xa o da burbulla inmobiliaria desapareceu, o fracaso escolar vai desaparecer. Eso non é así. Hai que melloralo. Hai que tomar medidas, hai que apostar pola calidade, e o profesorado non ten que ter ningún medo, porque si o conselleiro aposta pola calidade, pola excelencia hacia os alumnos e hacia o profesorado. Pero que significa excelencia? Veremos en que se concretan esas medidas, pero tenemos que esperar. Les propongo que en el siguiente tema, que hablaremos evidentemente de las oposiciones que se han suspendido, hablaremos del tema de la excelencia del profesorado. Vamos, si les parece, con la primera pregunta de nuestros telespectadores. Adelante, Marcos. Pues el primero de los correos de esta noche nos lo envía Rocío Villamor, una espectadora sorprendida por la reforma judicial que permitirá a los notarios oficiar divorcios y bodas por lo civil. En principio, si de verdad va a servir para descongestionar los juzgados, no le parece mal. Al fin y al cabo, una boda por lo civil no es más que un contrato. Pero Rocío está acostumbrada a las facturas de los notarios y desconfía de que a partir de ahora casarse por lo civil vaya a salir bastante más caro. ¿Ustedes qué opinan? Bueno, señor Tocho, ¿qué le parece? Ahora sí que le dejo hablar de las bodas en las notarías. Ben, eu que ademais fui un gran especialista en bodas, polo menos nesta cidade, entendo perfectamente que un sector humilde, un sector que ten enormes dificultades, como pode ser os notarios deste país, que son ademais moitos, e que compiten entre eles con enorme, dificultad, pois unha vez o sector da construcción deixou de aportar
esos pingües ingresos que tiñan, pois ten que ser sustituído da man dun ministro, naturalmente, que non sei se é notario tamén, pero en todo caso é da profesión, pois... Creo en xudicias, pero non... Ben, pero que ten que botarlle naturalmente unha man para que poidan efectuar un traballo que ata o de agora o viñan desenvolvendo os xuíces e os alcaldes. Por delegación dos alcaldes, os concelleiros, e que estaba perfectamente cuberto no ámbito puramente civil, e no ámbito religioso, dende sempre estaba perfectamente cuberto tamén. Por tanto, esa é unha medida que, cando menos, é curiosa, e chama a atención, non? Sin embargo, en Francia es así, desde hace muchos años. Francia sí, en os Estados Unidos, que non hai outro tipo de boda máis que a civil. Logo, cada quen me refiero que en Francia se casa uno ante notario. Oportuno. Pero é que isto non é Francia, nin é os Estados Unidos, aquí é outra cousa. Aquí vivimos en un país que se chama España e que, polo tanto, ten, digamos, que unha legislación que é a que estamos comentando, non é a que ten Francia. En relación co de antes, que me quedei con moitas ganas de decir algo que a mí me resulta moi contradictorio. Como é posible que se temos a xeración mellor preparada, máis cualificada, universitaria e de formación profesional en boa medida tamén, teñamos 300.000 mozos de estes que están tan ben preparados que nos últimos meses tiveron que emigrar a Alemania. Quero dicir que o problema é máis fondo, non é un problema únicamente de abandono escolar. Conocemos todos e temos todos na familia a moitos parientes, fillos incluso, que teñen magnífica formación e que non atopan traballo. O problema da crise está facendo auténticos estragos, evidentemente. Terá mellor saída o que ten unha gran formación que o que non a ten, eso é evidente. E que influiu dunha forma determinante o feito do boom inmobiliario, donde persoas sin cualificación apenas, por levar un cubo de agua e poñer un pouco de masa, tiñan unhos salarios que hoxe son salarios que están cobrando universitarios, pois evidentemente tivo algo que influir. Pero eu non son dos que non creen que a educación non poida mellorarse, non deba mellorarse. O que si entendo é que debe facerse, pois, con prudencia, a poder ser con moito consenso, porque é unha das actividades máis sensibles que temos neste país, e que, polo tanto, a min pareceme que este tipo de declaracións o que poden crear, pois, certa inestabilidade ou certo desconcerto, non? En todo caso, axuda moito máis a este desconcerto, a esta inestabilidade e a estes temores o feito de que os investimentos que dende o público, como é a Xunta de Galicia, se tiñan que facer en materia de educación, teñan disminuído, pero sustancialmente. Bueno, señora Villaverde, si le parece, volvemos a la pregunta del espectador que iba por las bodas y divorcios ante notarios. Es decir, ¿eso cree usted que va a liberar un poco el estrés de los juzgados? Eu penso que sí, sabemos que hai unha avalancha e que hai un atraso importantísimo acumulado nos xuzgados. Sabemos que hai casos como de divorcios moitos que se poden trasladar a outro ámbito, solucionarse ali, e aparte os matrimonios que se viñan celebrando nos concellos, pero que noutros países se están facendo ante notario e non pasa absolutamente nada. E aproveito para decir que no Partido Popular calquer matrimonio civil, como por calquer tipo de religión, dá igual. Calquer cidadán ten a liberdade de escoller como se casa, como se divorcia, por suposto, e se esta medida vai a valer para que os xuzgados se desconxestionen, benvida sea esta medida. Señor Nadal? Aquí o que sorprende que un ministro de Xustiza, se o que, bueno, o seu objetivo é mellorar a xustiza e desconxestionar, entre aspas tamén, os xulgados, o que faga é a trasladar isto a un ámbito, vamos, semi-privado, por non decir privado, como é o ámbito das notarías, onde efectivamente a persoa que formula, non recordo o nome, pero esta pregunta é a súa preocupación, dicir, que vai a significar económicamente para a cidadanía que... Bueno, ya se habla de 30 euros, non? Bueno, isto é empezar a falar, pero canto vai a significar isto para... Bueno, a hora de divorcio, e podía explorar outras fórmulas, como é a mediación no caso dos divorcios, para que se desconxestionaran, por exemplo, os xulgados, como, bueno, pues se está facendo... A mediación non é incompatible con esta medida. É un paso previo que se está utilizando en moitos casos. Trasladar simplemente isto ás notarías. Aquí o que vexo é unha cuestión de calado económico, non? Bien. Vamos a ver, eu quería apuntar algo, que con respecto a privatizar, ao
justo, que tranquilidade, que se fala da lei de precios, todavía non está fixado, pero xa hai moitos concellos que están poñendo tasas polo matrimonio civil nos concellos, e 30 euros é menos que moitos dos precios que estamos oindo últimamente en concellos, e que supoño que se estenderá a máis. De todas formas, non sei se sabedes que os xuíces o que facían era, non están tan conxestionados, producen máis matrimonios os concellos galegos que todos os xuzgados xuntos, moitos máis, porque o xuiz o que ten que facer é un auto que delega no alcalde e el, a súa vez, nos concelleiros para que poidan producir estes matrimonios. Por lo tanto, esa cuestión a de desconxestionar por esa vía creo que non ten moito valor, non? É unha medida, eu creo que non soluciona nada. E, por outra parte, os concellos non teñen overbooking de bodas, podo volo asegurar. Eu cheguei a facer 7 bodas nun día, pero era... 7. 7. Pero eso sí que é overbooking. Estou completamente seguro. Porque debías facer bodas moi boas. Debe haber poucos xuíces neste país que fagan nun só día 7 bodas. Bueno, poucos curas. Si les parece, volvemos con el tema de educación, porque la Xunta de Galicia ya ha hecho oficial lo que ya todo el mundo sabía, que no habrá oposiciones a educación este año. El Ejecutivo gallego, sin embargo, se compromete a sacar las plazas de este año, a sacarlas en el 2013, junto con el cupo que le corresponda en el 2013. Veamos el detalle en el siguiente informe. El anuncio de la Xunta supone la congelación de la oferta de empleo público y su prórroga hasta 2013, una decisión con la que el Gobierno gallego atiende la petición del Ejecutivo Central. Sin embargo, la opción no fue bien acogida entre los sindicatos. Non é certo que non haxa prazas, porque de feito todas as xubilacións que hubo, que son moitas, non se están cubrindo, as baixas desde novembro non se están cubrindo, e plazas que cada vez van recortando máis. Quen o paga? Como sempre o paga neste caso, pois os alumnos e as alumnas e a calidade na educación. Cabe preguntarse si recortar en educación es la decisión más adecuada. Según uno de los últimos trabajos de la OCDE del mes de septiembre, los alumnos españoles tienen más horas lectivas obligatorias que la mayoría de estudiantes, 126 horas más en primaria y 148 en secundaria. Sin embargo, nuestro país está a la cola de Europa, solo por delante de Portugal y Malta. Los datos llevan una década empeorando y más del 30% de los jóvenes no acaban la secundaria. Tampoco los idiomas son el fuerte de nuestros estudiantes. Muchos de los expertos aseguran que el problema empieza en la educación primaria. Para otros, la escasa autoridad y poder del profesor en las aulas podría ser la explicación a los males de la educación española, pero lo que está claro es que solo el 50% de los alumnos llegan a ingresar en la universidad. Aunque sigue sin haber soluciones, todos los informes coinciden en que algo no funciona en la educación española, que sigue a gran distancia de modelos como el finlandés, un espejo en el que no conseguimos mirarnos a pesar de las constantes reformas del sistema. Desde luego el tema es sumamente complejo. Si acaso nos centramos ahora en el tema que nos centra, que es la no convocatoria de esas oposiciones para el año 2012, los sindicatos dicen que la tasa de reposición del 10% es un pretexto para no convocar las oposiciones. ¿Usted cuál es su opinión, señora Villaverde? Vamos a ver, non é ningún pretexto. A tasa de reposición supón quitar moi poucas prazas. Hai xente que sí está preparando oposición, que eso supón un ano máis de retraso en poder acudir a unha convocatoria, pero tamén produce unha gran frustración saber que miles de persoas acuden a unha oposición para ver 100 e algo de prazas. 180 creo que era... Entonces, o que se pretende para o ano reclamar ante Madrid que esa tasa se incremente, sumar a do 2012 a do 2013 e quitar moitas máis prazas, tanto en infantil como en primaria e secundaria. Todo isto, aparte sabemos que cada vez que faz unha oposición supón un despliegue de medios e de recursos que para tan... Sei que son pouquísimas prazas para todo Galicia 180. Eu creo que, aínda que supón unha pedra no camiño, que un retraso, sabemos que non é para os opositores a situación idónea, pero estamos no contexto que estamos. Creo que é moito mellor esperar un ano máis e ter moitas máis prazas que ofertar. Señora Dan? Antes o falábamos, se queremos acabar co abandono escolar, o que non podemos é quitar profesorado das aulas. Situación na que estamos.
Co goberno do Partido Popular se reduciu no ensino público un 8%, pero se reduciu en cuestións fundamentais, unha delas é profesorado. No curso 2010-2011 o propio conselleiro recoñeceu no Parlamento que se reducía da orde de 300 plazas. No seguinte curso, é dicir, no que estamos agora, 2011-2012, tendo en conta que non hubo oposición o ano pasado, solamente as hubo de primaria, non hubo ninguna reposición en secundaria e se reduciron da orden de 700 plazas, que están así recollidas nos orzamentos do 2012. Vamos, calquera persoa pode, se tenga paciencia de poder ver os orzamentos da Xunta, verá que hai unha reducción fundamentalmente de educación, pero en plazas de profesorado, unha reducción importante. As plazas foron cubertas por interinos e por sustitutos. Non están no capítulo 1. Esas plazas, e ti sabes perfectamente que hubo moitos centros, sabes perfectamente que hai moitos centros que non se cubriron, incluso que non se están cubrindo as baixas. Se cubren as baixas e se cubren as plazas. Hai máis sustitutos que o ano pasado. Pero, claro, como non iba a haber máis sustitutos? Se hai 1.500 plazas menos de profesorado, ten que haber máis sustitutos. Por riba de catálogo, a maioría estarían os rapaces sin aulas. Bueno, eu estive escoitando, Teresa, déxame rematar. Non, simplemente o que quería decir é que hai as 700, temos que sumar as 300, 1.000 plazas menos que están constatables. E agora o que temos é ningunha plaza para este ano. É dicir, que empezaremos o vindeiro curso con máis plazas de interinos ou con maior reducción. É dicir, hai menos grupos, ou hai menos optativas, ou hai máis masificación nas aulas. Porque eu creo que moitas persoas que nos están vendo sabrán como o alumnado está igual en unha clase de inglés ou de francés, de idiomas, a 30 por aula. Iso é o habitual, vamos, na clase dos nosos fillos así está ocurrindo. Por lo tanto, a reducción do profesorado implica inmediatamente calidade educativa. Por eso, nos consideramos que algo errado, que justamente aí é onde non se debería reducir. Efectivamente, estamos en un momento económico complexo, pero reducir no profesorado é un erro. E xa o ano pasado, debatimos moitísimo con o conselleiro de Educación que erraba ao non sacar ninguna plaza de secundaria. E este segundo ano que non o fai. E el fala de promesas para o 2013, pero leva varias promesas incumplidas, porque cando, por exemplo, a final de ano se elimina a orde para a normalización lingüística ou para as publicacións en galego, di que saldrán o ano que ven co doble de cartos, e saíron coa mitade de cartos. É dicir, nos non vemos esa vontade de estar en este momento do lado do ensino público. Ademais, é contradictorio, porque estamos dicindo que para que os rapaces teñan maior formación, teñan máis oportunidades e se reduza o paro juvenil, o que necesitamos é maior calidade na educación. E o que facemos é reducir o profesorado do ensino público. Señor Toxo, un momentito, señor Toxo, primeiro. Moi ben, moitas gracias. Si tes interés, cedoche xentilmente a palabra, non teño ningún inconveniente, pero en todo caso, gustaríame engadir un par de cousas máis por si son útiles, non? O contexto non o pode xustificar todo. Levamos moitos meses e moitos anos escoitando que neste país chamado Galicia temos prioridades. A primeira, o emprego, a segunda, a sanidade, a terceira, a educación. Si é así, o que hai é que manter o tipo, e a mellor hai que sacar dun lugar para poñer en outro, pero o que non pode ser é facer conxelacións, decisións como acabamos de escoitar, que hai bastante malestar, está mal acollida no sector, según teño entendido, e ademais vai a reducir, é obvio, os efectivos que se van a ver incrementados polas xubilacións tamén e por outros motivos. E ademais interveñen aí dous factores, ou eu quero velos, como son as interinidades, que non sei como se van a manexar, eso dunha banda, e de outra banda, solucións, quizabes, isto é unha conxetura miña, pero solucións de carácter concertado, e a bo entendedor, poucas palabras bastan, porque a concertación está no fondo de moitas das decisións que se toman. En calquera caso, eu creo que a educación é cara, pero hai que probar sin educación, para darse conta do que significa. Eso sería dramático, ¿no? Señora Villaverde, usted quería contestar. Sí, quería puntualizar, decir que temos a tasa de interinidade máis baixa
Gracias a que? Gracias á reducción que se fixo durante o bipartito. Gracias á reducción que se fixo durante moitos anos. Durante o bipartito, fundamentalmente. O 5%. Se cubren todas as plazas con interinos. Aí sí que fixo unha reducción moi importante de interinidades. Se cubriron todas as plazas que eran necesario en cada centro e se fai un Tivemos pais que nos tiron audición e linguaxe foi unha das que menos se cubriu. Vimos como se eliminaron moitísimas aulas de desdoble, que non podemos decir que vamos a hacer unha atención personalizada, digamos, dentro que se pode ao alumnado. Falou vostede, señora Dan, da ratio por aula, que estaban masificados os centros. A ratio está establecida e non hai ningún centro que teña superadas a ratio nos centros educativos galegos. Que os repetidores non contan. Pero esa norma xa estaba antes de que chegase este goberno a Xunta e estamos dentro da ratio, non estamos no máximo. De feito, comentamos antes, e vostede ten o dato, igual que o poseo eu, de que temos a ratio de alumno por profesor das máis baixas do Estado. Pero esa ratio é porque subamos todo o alumnado con todo o profesorado e temos, efectivamente, moito alumnado rural, onde hai moi pouco alumno por aula, pero nas cidades de Galicia hai realmente masificación. Podemos velo calquer centro de Compostela ou en calquer, vamos, eu creo coñecer un pouco os centros de Vigo e están vivindo situacións nas cales, pois imaginemos, collamos unha asignatura que antes nos dixeron como son os idiomas, onde efectivamente temos pois igual un déficit. Que pasa? 30 alumnos na aula, 32 alumnos en aulas a veces un pouco conflictivas e de adolescentes. Realmente eu creo que a situación empeora cando reducimos profesorado. Cando reducimos profesorado é unha relación, bueno, además, calquer plantilla. Podemos coller os centros de Galiza. Nestes 3 últimos anos hai centros que incluso rebaixaron hasta un 10%, 12% a súa plantilla en vilas, o sea, estou pensando en casos concretos. Non, en todos os centros reduciron profesorado, pero en algúns afines, cantas afines está dando profesorado? Eu, vamos, que por formación son de filosofía e creo, vamos, e docente de profesión, coñezo a compañeras e compañeros que en este momento están dando 2 ou 3 afins, están dando historia, están dando, bueno, incluso hasta educación física, é dicir, se están dando afines dos máis extrañas por parte, bueno, que eso non, decir, seguramente aí a persoa ten boa vontade, pero eso non é calidade educativa e eso se debe a unha reducción do profesorado e nos iso, dende logo que non o podemos compartir. A título informativo únicamente, porque non sei se o coñecen, é moi reciente, acabamos de presentar o Partido Socialista de Galicia no Parlamento unha iniciativa en forma de proposición non de lei instando ao goberno galego a que reconduzca esta situación, negocie esta situación cos sindicatos e co sector para que repense que esa prioridade da que se manifestaba dunha maneira solemne fai non moitos anos, pois se concrete e, polo tanto, non se conxele, como non se fai en Andalucía, como non se fai en Canarias, como non se fai no País Vasco, etc., non se conxelen as plazas en Galicia. E xa non se fixo ano pasado, porque en Galicia que se conxelaron ano pasado, eu creo que eso é un dato importante. Bueno, lo veremos en la próxima sesión. La conferencia sectorial, a maioría das comunidades optou por esta mesma medida. E así se trasladou a mesa sectorial. O diálogo sigue, non está cerrado, pero non é que foran solamente Galicia a comunidade, a maioría das comunidades autónomas optaron por prorrogar ao 2013 a convocatoria de emprego público. Teresa, ti sabes que se non hai educación, as desigualdades vanse incrementar. Neso estamos totalmente... A igualdade de oportunidades, sabes que estamos de acordo. Un dos obxectivos... Se non hai educación pública, e da falla de oportunidades tamén. Educación pública. Non seríamos capaces de conectar o que se dixo ao principio deste debate ou desta tertulia, non seríamos capaces de conectalo, como non se conecta moitas veces na educación, eso que é aillado, compartimentado, podemos entender moi ben as matemáticas ou a física, pero non podemos aillala do seu contexto, non podemos ter a discusión esa que iniciaches, creo que moi suxerentemente, moi suxestivamente en relación co paro, con tantos mozos e mozas que non teñen o abandono escolar, desto que estamos falando. Ou facemos o esforzo económico todos, non por acusar ao goberno, porque estamos pasando todos malos momentos, non por acusar a ningún goberno, pero sí que hai que facer o esforzo económico grande, incluso prescindido de outras cousas, pero a educación é o futuro. E se non hai educación para os nosos fillos, vai a cousa moi mal. A Consellería de Educación e Cultura, a Cultura e Educación agora, se apostou por a educación dende sempre neste goberno. De feito, o esforzo que se está a facer no contexto tan terrible económico que estamos a vivir, que todos coñecemos, é grande, porque todos sabemos que estamos, e o repitiu o conselleiro varias veces nas súas intervencións, que 1 de cada 4 euros se dedican a políticas educativas.
O contexto é que temos que optimizar os recursos que temos, tanto en profesorado como en todo tipo de recursos. Optimizar. E non podemos sementar, non podemos... Optimizar non é reducir. Reducir non é optimizar, comparto mismo, digo mismo. No, claro, que gustaríame acabar. Pero reducimos no ensino público, porque non se reduciron as partidas para o ensino privado. Eso é a mensaxe que se quere transmitir, estamos alarmando innecesariamente a poboación. Todos os centros educativos, todos os alumnos teñen profesorado, se incrementou o horario... Só faltaría que estiveramos sin profesorado. No, o profesorado para ser atendido dentro das ratios establecidas por lei. É certo que nas cidades, en algúns centros, non en todos, porque a elección de centro é libre e se produce a concentración de alumnos a veces dentro das mesmas cidades, máis nos centros que noutros que todavía teñen prazas vacantes, e o coñecemos perfectamente tanto vostede como eu mesma. E hai que optimizar os recursos, e iso non quere dicir que se disminúa a calidade. Se pide un esforzo ao profesorado, e sabemos que temos os profesionais maravillosos. Se pideu un cando a rebaixada do soldo que tiveron, e se pideu outro cando se incrementou o horario. E ese horario se incrementou para que esas horas pudesen repercutir na atención ao alumnado. Moitos profesores, aínda que costa, porque é un esforzo que costa asumir, cando tes algo e cho quitan, claro que non é agradable, pero repercute no alumnado. E respondeu moi ben, e desde aquí quero do traballo, pero a reducción do seu soldo. O agradecemento da Consellería a esa resposta. Pero non, a que neste momento non asa, ni tan siquiera asa oposicións e a que vexan como nos centros de ensino se reducen cada vez máis as partidas para os gastos nos centros, as partidas para se están reducindo, e en cambio o que ven, e iso é certo, é que nos orzamentos da Xunta non hai unha reducción para o ensino privado, e iso é a política que se está seguindo. Se empezou no 2009 e a que vemos, e así fixemos o debate, e tú eres coñecedora do debate dos orzamentos 2012, non se reduce exactamente na mesma proporción, e se lle pide ao ensino público neste momento que reduza profesorado, e non se pode reducir un profesorado. Se apostou polo ensino Villaverde, brevemente, por favor, e cerramos. Se aposta polo ensino público, de feito, hai proxectos innovadores, como o proxecto Avalar, como os centros plurilingües, apostando polos idiomas, como as leis... Donde os grandes beneficiados son o ensino Non privado. é certo, non é certo. Os datos o dan. Os centros Avalar son 374 centros en Galicia, 287 públicos fronte a 87 concertados. E cantos nas cidades? Señora Dan, déxeme rematar para non confundir a opinión pública, decirlle que o 32% de públicos e o 30% de concertados. Que pasa? Que cando se quere facer demagoxia, que a min gustaríame que en educación non fixésemos demagoxia, que fósemos cada un... Se tuviéramos unha consellería que efectivamente apostara por o ensino público. Estamos con datos obxectivos reais e certos e comprobables. O sea, que podemos comprobarlos todos se queremos. Si extrapolamos, vayamos a onde vostede quería ir, que os centros concertados se concentran a veces nun ámbito moi concreto. Si se extrapola de todo Galicia, se centra nunha cidade determinada, como se fixo en algún momento, claro que dá maior... En todas as cidades. Na cidade de Vigo, no primeiro ano Avalar, solamente 2 centros de primaria tiñan Avalar. Na cidade de Coruña, un centro. Na cidade de Ferrol, 0 centros. Claro, se fai un reparto desigual. O reparto que lle estou dicindo, 374 centros. E nos centros plurilingües, vostede tamén coñece os datos, é absolutamente desigual. E se prima, o sea, hai máis centros públicos que concertados como os centros plurilingües. E por fin, gustaríame decir, poden ter opción, ten un auxiliar de conversa que vai aos centros, teñen asignaturas en inglés completamente, que son impartidas. Pero xa existían antes, quero decir, totalmente en inglés non. Vamos a ver, podemos coller os centros plurilingües. Por favor, non nos enrosquemos en unha conversación que non nos permite avanzar tampouco. A mí gustaríame deixar claro eso, que si se aposta polo ensino público, que hai plans innovadores como son o proxecto Valar para incorporar as TICs ao sistema público, que son a maioría dos centros públicos, un 32% frente a un 30%, que son 374 centros fronte a 87, o sea, 287 fronte a 87, nun total de 374. De todos os xeitos, eu creo que as persoas que nos ven e que estén vivindo os seus fillos en centros públicos poderán ver o que significaron estes 3 últimos anos moitas asociacións de nais e pais. Eu mañá teño unha reunión coa Asociación de Nais e Pais da cidade de Vigo e viron como se decreceu na calidad educativa, reducción de profesorado, problemas nos comedores escolares e moitos programas como Avalar ou plurilingües, desde logo fume e propaganda para non traballar. Se me permites, medio minuto nada máis, eu son bastante ilóxico, son unha persoa bastante pouco racional, polo visto, porque
Entendo que a lógica, cando se fala de optimizar, de racionalizar, de economía, que estes días escoitamos moito isto, non? Pois é moi boa, a lógica é moi boa para as matemáticas, é regular para a vida e é malísima para a política. Porque se fora boa para a política teríamos que ter máis becas, teríamos que ter máis profesores, teríamos que ter máis recursos e teríamos que ter probablemente menos interinos todavía. En todo caso, sí que é certo que a opinión pública está, confundida. Todos nós estamos bastante confundidos, esta mala globalización nos ten a todos metidos na incertidume, pero non cabe dúda de que hai unha cousa clara. Si a educación da que nos estás a falar, Teresa, é tan boa e ten tan boas intencións, porque parte do discurso que faz é que facemos. É un discurso crítico ca mesma. A mellor é que somos os avanzados de Europa e aínda non o sabemos, porque a educación hai que darlle un tempo. Eu non o creo, Bueno, seguiremos con el debate sobre la educación, evidentemente. En este programa, a finales de mes, contaremos con la presencia del consejero de Educación, Jesús Vázquez. A él le transmitiremos, evidentemente, muchas preguntas y muchas preguntas de los telespectadores. Vamos con la segunda pregunta de la noche. Adelante, Marcos. Pues el segundo correo de la noche nos lo envía José Antonio Vidales, protestando contra el carácter temporal de la supresión del plus de altos cargos. Pero antes de darle paso, permítame, como siempre, recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y ahora sí, vamos con el correo de José Antonio, que supone un alegato en toda regla en contra del plus de altos cargos. Este espectador se alegra de que lo hayan suprimido, pero no entiende por qué lo han hecho de forma temporal. Exige su eliminación permanente, ya que tampoco entiende por qué los cargos públicos deben seguir cobrando después de abandonar su puesto. Señor Toxo, ¿usted está de acuerdo con esta medida de suprimir definitivamente o, en este caso, transitoriamente el plus de altos cargos? Eu que nos pluses non creo. Eu creo que todo o que ten un cargo ou representa unha determinada actividade ten que ter o seu correspondiente salario. Os pluses préstanse a isto precisamente que estamos a ver, a este tipo de confusións. Bueno, ora o tes, pero mañán non o tes. Bueno, voucho dar porque senón, pois evidentemente non chega. Ese tipo de cuestións non as entendo ben. Sí que entendo que os políticos teñen que ter o seu salario, non me doe prendas de ningún tipo e que ten que ser un salario axeitado. Os políticos, eu entendo o que decía Weber fai moitísimos anos, teñen que vivir para a política, pero tamén da política. Si adican os políticos mellor formados, que deben de ser os que están na política, non sempre é así, lamentablemente, a mellor empezando por min mesmo, non pasa nada, pero é certo que si están adicándolle moitas horas, porque na política non hai horas, non sei se o sabes ou non, pero na política o que se adica de verdad, con vocación, con interés público, a mesma, non ten horas. Está como nosotros, los periodistas tampouco tenemos horas. Igual tampouco. Pois entón, evidentemente, teñen que ter o seu correspondiente salario. Ora, eso dos pluses é unha cousa que non acabo de entender, que lle den un bo salario e punto. Pues fue propuesto por su partido, tengo entendido, ¿no? Señora Villaverde, ¿su opinión? Vamos a ver. ¿Por qué no? Porque la pregunta del telespectador es por qué se suprime de forma transitoria, ¿por qué no se suprime del todo? Ben, é algo que está, supoño que en estudio que se vai someter a diálogo, está sobre a mesa que se vai a suprimir, e que se vai a estudiar o tempo durante o cal se vai a suprimir. Creo que eso todavía non estaba pechado. Eu entendo o espectador porque nos momentos en que estamos e que hai tanta xente pasando unhas situacións difíciles, pois os temas se prestan a este tipo de reclamacións e de preguntas. Eu creo que é algo que estará sobre a mesa, que estará aberto a debate das diferentes forzas políticas, que foi aprobado no seu momento isto por os grupos... Por el bipartito, non? Sí. E entonces, pois, que agora mesmo, creo que é moi oportuno neste momento que non hai ningún engano, ninguna cortina de fume que se pase para ocultar outras cousas, que é algo que un xesto moi importante de eliminalo, e despois o tempo, se sea definitivamente ou temporalmente, pois é algo que todavía está, pois eu creo que sobre a mesa. Señora Adán? Sí, bueno, dende o Bloque Nacionalista Galego a nosa postura é moi clara, porque nestes tres últimos orzamentos que debatimos sempre incluímos a emenda aos orzamentos de que se eliminara. Vamos, eu creo que calquera pode entrar na nosa página web para ver esta información. Por lo tanto, na nosa postura é nítida que non debe existir o plus dos altos cargos e que se debe eliminar non con carácter temporal, sino con carácter duradeiro.
Bien, nos queda poco tiempo y antes de rematar este programa les invito a que vean la sección ya clásica de La Calle Opina. Estos son los testimonios que hemos recogido esta semana en las calles de nuestras ciudades. Con la reforma de la ley del aborto impulsada por el nuevo ministro de Justicia, Alberto Ruiz Gallardón, las menores no podrán abortar sin el consentimiento de sus padres. Es una reforma sin duda polémica que divide la opinión de los ciudadanos. Pareceme ben, porque deben ter o dereito, pero tamén os pais deben estar un pouco tanto do asunto. Como menores que son, deberían de tener el consentimiento de los padres también, pero bueno, también tenían que tenerlo para otras cosas y lo hacen, entonces... Siguen siendo menores, quieras o no, entonces algún apoyo deberían de tener, porque un aborto es algo bastante duro psicológicamente y no es algo por lo que una menor deba pasar sola. Debía ser todo mucho más, no solamente el consentimiento de los padres, sino concretamente despenalizar exactamente todo, para que esto vuelva a ser justamente antes de la primera reforma que hicieron exactamente los socialistas. Volver ao pasado é un retroceso moi grande, pero está na línea do PP, o sea que non me extraña moito tampouco. Estos eran los testimonios que hemos recogido esta semana. La pregunta era sobre ese cambio, ¿no? Uno de los aspectos de la reforma del aborto, que es que a partir de ahora las menores de edad tengan el consentimiento de sus padres para poder abortar. Señora Villaverde, ¿qué le parece la opinión de La Calle? A opinión da Rúa reflicte... No es una opinión científica, sí, evidentemente. Nin está porcentuada e a opinión de cada cual, non? Pero eu comparto a opinión da maioría que saiu nesta reportaxe. Eu creo que as nais, os pais, temos que estar dos menores, igual que autorizamos, que a veces é unha contradición. Para ir a unha excursión tens que autorizar e a túa filla está pasando polo trance de estar embarazada, ter que decidir algo tan serio e que pode, con consecuencias para elas psicolóxicas moitas veces que ten que afrontar despois dese feito, que os pais non teñan que ter autorización para facelo. A min pareceme que é unha medida de sentido común acertada. Sentido común para usted, señora Adán? Solamente sorpréndeme da opinión da Rúa que sean 5 homes que opinen unha muller. Podía ter sido un pouco máis paritario, non? Porque o aborto é un dereito que conseguiron as mulleres despois de, bueno, de moitas pelexas para conseguilo, é dicir, non foi algo así que caeu chovido do ceo, por lo tanto sorpréndeme que se xa tan pouco paritaria a imaxe que se nos representa da Rúa e sí que me gustaría escoitar máis a opinión tamén das mulleres. Eu creo que efectivamente nesta crise económica que vivimos, bueno, o Partido Popular as primeiras medidas que adopta son medidas de corte claramente ideolóxico. Antes o falamos, educación para a ciudadanía, a reforma da lei do aborto, responde a unha parte do seu electorado. Eu creo que... Son os compromisos electorales tamén. Son os seus compromisos electorales, é dicir, o Partido Popular gana as eleccións, entón, bueno, responderá aos seus compromisos electorais. Eu que sí que creo que con este tema en concreto, bueno, vamos a dar outra vez pasos atrás, dende logo dende as políticas dirixidas para as mulleres, dende o dereito das mulleres de poder decidir sobre as súas sexualidades. E aquí, que é un tema, la pregunta era concreta, este é un tema realmente moi controvertido e que, bueno, e que temos debatido, eu creo que bastante, e dentro da organización política na que eu estou tamén, pero, efectivamente, tamén os pais e nais deberían preguntarse se algunhas rapazas ou algunhas mozas necesitan non falar con eles en esa situación, que pasou nesa casa, que pasou nas canles de comunicación e por que efectivamente esa menor, ante unha decisión que dende logo non é de gusto para ninguén, todo o contrario, pois pode non estar optando porque os seus pais... Pero está de acordo ou non está de acordo? Eu estou de acordo en que as menores non teñan que informar os seus pais para esa decisión. Isto é unha cuestión, dende logo, personal. Eu creo que que foi un avance controvertido, pero un avance... O sea, que si su hija de 15 años está embarazada, vai e aborta, a usted le parecería bien? A mí me parecería, realmente me preocuparía que ela non tivera falado conmigo. Eso sí que me preocuparía. Se a miña filla ten a necesidade... Pero le parece bien que la lei le ampare? Sí. E teño unha filla de 14 anos. Quero dicir, a mí me preocuparía realmente... Se lo pregunto como madre. Sí, como madre, le respondo, se a miña filla vive esa situación e non é capaz de falar conmigo,
realmente un problema previo tivemos na educación da nena. Señor Toxo, su opinión. Me concordo basicamente co que dixo Teresa, pero me gustaría engadir algo máis, non? Bueno, primeiro, en relación cas enquisas, está xa aclarado, por tanto, que non se interprete mal. Eu saio mañán con unha cámara á calle e traigo unha enquisa xusto, antagónica, contraria a que se fixo. Eso é normal, pódese facer. En todo caso, sí que, si se dá este suposto e ten maioría absoluta o Partido Popular para poder leválo, dentro do punto de vista legislativo adiante, eu o único que agardo, despois de ter escoitado tamén a Carme, é que sexan coherentes aqueles que, ou por fas ou por nefas, piden ou impiden que a súa filla poida abortar. Iso é a coherencia tamén. É dicir, que si é nun aspecto que sexan coherentes, pero si é no contrario, que tamén saiban que teñen unha responsabilidade compartida. Muy bien, muchísimas gracias, señor Toxo, le agradezco su participación en este debate, espero que vuelva en otra ocasión. Muchas Siempre gracias. que me inviten, encantado. Muy bien, señora Villaverde, lo mismo le digo, espero que vuelva por aquí, es la primera vez, pero espero que tengamos ocasión seguramente de volver a hablar de educación. Muchas gracias por invitarme, yo estaré dispuesta a ver. Muy bien, y señora Adán, pues bienvenida otra vez a este programa, supongo que volverá a menudo a estar aquí con nosotros, discutiendo de este y demás temas. Muchísimas gracias a todos ustedes por su atención. Les espero yo el próximo martes en la tertulia de periodistas. Que tengan una muy feliz noche.